A protectora de animais de Vilagarcía continúa cumprindo anos e destinándoos ao coidado e protección dos animais abandonados da vila. Entre as súas actividades destaca, como cada ano, o seu calendario que este mércores presentaron. Que amostra un ano máis de que seguimos pelexando con ganas e ilusión por conseguir os nosos obxectivos, os nosos soños. Unha vida mellor posible para os nosos cans e gatos mentres intentamos buscarlles adopcións responsables. É un traballo de día a día, mes a mes, ano a ano. Mañá cúmprense 28 dese camiño. Nesta edición, nas fotografías do calendario participaron músicos e asociacións da vila xunto coas mascotas. A súa participación permitirá aumentar a visibilidade da protectora. Este ano, pois, con músicos, persoas coñecidas de Vilagarcía, nos axuda especialmente a que sexa coñecido e, polo tanto, que máis xente este interesada. E, entón, tamén é especial desde ese punto de vista, que nos dá un pouco máis de visibilidade que cando facemos as fotos así simplemente nós. Os calendarios estarán á venda por un prezo que roldará os 7 euros. A súa recadación é importante para seguir coidando aos case 200 cans e 150 gatos cos que conta a protectora. Supón pois, o poder comer todos os días, recibir as súas vacunas, as súas desparasitacións, os medicamentos en caso necesario, ciruxías tanto de esterilización como de correximento de patoloxías. O calendario deste ano, ademais, conta cunhas fotos especiais. Son unha homenaxe a aqueles cans e gatos que viviron toda a súa vida na prote sin posibilidade de conseguir unha familia e que morreron estando ali con nós. Por iso, na portada di en memoria de. Dende a protectora tamén quixeron mandar unha mensaxe a aquelas persoas que queren agasallar cunha mascota. Lembran que hai que cumprir cuns requisitos para poder adoptar un animal. Pero sí, facemos moitas preguntas, podemos facer incluso visitas previas ao domicilio, se temos dúbidas e o consideramos necesario, e logo pois tamén en caso de pois se pode facer un pequeno seguimento pois durante uns meses para comprobar que todo está ben. O fotógrafo que se encargou de realizar o calendario foi Luís de Fotografía. O almanaque poderá mercarse na propia protectora ou en calquera clínica veterinaria da vila.